A Praza de Ourense volverá a acoller este ano unha nova edición de Rizando o Rizo, un programa impulsado pola Asociación Provincial Máis que Cabelos en colaboración coa Concellería de Promoción Económica de Pontevedra. O evento ia celebrarse o pasado mes de abril, pero a crise da Covid pospuso todos os plans. Agora a cita estará completamente adaptada á nova normalidade. 10 stands que se van a colocar aquí, pero bueno, con un pequeno matiz, non vai poder este ano celebrarse a pasarela, pero sí en cada stand poderá facerse algún tipo de, digamos, peinado espectacular que poda ver a xente, non? Nos 10 postos que haberá nesta edición de Rizando o Rizo haberá profesionais de todo tipo, dende perruquería e maquillaxe até confección de perrucas, tratamento de unllas ou deseño de cellas. Sei que queremos este ano facer algo distinto e intentar que a xente nos visite igual. O ano pasado non había nos stands para poder a xente poder facerse cousas. Este ano sí que o habrá para así que a xente veña e nos visite e coñeza os nosos servicios, que a verdad que necesitamos de lo que son de todos un pouquiño para dar visibilidade e tranquilizar a todo o mundo que por ahora no noso sector non ha habido ningún contagio importante, o sea, nada, non ha habido nada, que dar esa visibilidade que estamos cumprindo as medidas e que queremos que nos sigan visitando durante moito tempo. O obxectivo deste evento é achegar a veciñanza ao traballo dos perruqueiros e perruqueiras da cidade, unha visibilidade que este ano é máis importante ca nunca para un sector golpeado pola pandemia. Sí que o primeiro mes foi un pouco así, caótico, fixemos horarios demais, porque, sí que a xente contestou moi ben, estamos encantados e agradecemoslle desde aquí o apoio que nos diron. Sí é certo que, por lo menos aquí en Pontevedra, entre que a xente ten a súa segunda vivenda, veu un verán moi bo, entonces, esperemos que en setembro nos volvan visitar, e agora está un poquinho máis tranquila. Fastidiounos un pouco dos eventos porque sí que se deron moitas cousas de baixa en verano, que era un dos nosos principais aportes económicos nestes tempos, pero confiamos en que efectivamente xa temos fechas para o ano que ven e aí estamos intentando aguantar. O Salón Rizando o Rizo desenvolverase o sábado 26 de setembro na Praza de Ourense, en horario de 5 da tarde a 9.